Ben queridos irmás da horta, onte viñeron os amigos do Axeno e leváronse un plantón de pemento femio, un plantón de pemento galiparra e unha berenxena gadaña. Non é a primeira vez que nos pasa na horta, por eso sempre tivemos cámaras, pero desta ocasión, a pesar de saber aproximadamente quen é, non temos unha imaxe clara de. Por sorte, no atelier todavía nos quedan plantóns para cubrir as vacantes que nos faltan na horta. Así temos, por aquí temos unha piparra, por aquí unha berenxena jadaña, por aquí un pemento femio, e xa postos a plantar, imos levar tamén os nosos pementos chouriceiros ou de Guernica para plantalos. E para acabar a xornada vou a colocar unha última tela para colocar as cabazas. Pero antes de rematar este vídeo, vou vos a pedir de sempre que lle deades a like, que se os gusta de verdade este tipo de contenido o compartades, e que ademais os suscribades a miña canle de YouTube Agromigues, que como xa os estou dicindo nos últimos vídeos, imos comenzar a poñer vídeos longos, non os perder. Así que moitas gracias por aguantarme e ata un novo vídeo.